Seguimos en Combarro aquí, no Armadiña Rock. Estamos aquí con Robert de Tractor Troy, que venen de dar su concerto pechando o primeiro día. Concertazo, por tanto, non coñecíamos o grupo. Que tal arriba prestou? Pois abaixo prestou moito, vai, arriba que? Arriba moi ben, moi ben. Notamos moita presión de sonido e do público. A verdad que encantados. Para ser un venres, sendo aínda que fose gratuito, a verdade pues, que había mogollón de xente. Pois pues, sí, sorprendernos. Non nos esperábamos que houbera tanta xente, nin que aguantaran hasta as 4 da mañá. As 4 da mañá aguantaron, así que moi ben, moi contentos. O nome sae por unha serie de circunstancias. Primeiro porque un compañeiro noso, un guitarrista que eso non pudo vir, nos fixemos un menos, pues caeu dun tractor nunhas circunstancias que non podemos contar, as 9 da mañá, podedes imaginar a historia. Ven por aí e tamén ven por un xogador de baloncesto que chegou a xogar no Gestibérica de Vigo, que se chamaba Tractor Trai. Que según a NBA, un xogador de 130 kilos, non sei, unha pasada. Fixemos unha mezcla aí, como accidente, tractor, tractor trai, tractor troi, derivou un tractor troi. E tamén miramos, por certo, que viña nun artigo no Vigo Subterráneo, penso, nun webcine, que nacedes de Fervellas Berzas, puñan un pouco das cinzas aí, xa é tractor troi, non contanos como é. Fervellas Berzas fomos Gonzalo e Maiseu que comezamos, logo separámonos, bueno, eu sigo con Fervellas Berzas, eu sigo con outros proxectos, entrou no seu gusanillo de volver a traballar xuntos e formamos Tractor Troy. De que vai un pouco ese Perro Mandril, ese primeiro disco sacado no 2014? Perro Mandril son unha xa de historias tanto nosas como inventadas, pero que saen das nosas entrañas, saen do rock and roll, da ultratumba, que é o que nos gusta. O sea, é o rock puro, o sea, podedes escoitarnos, encantanos o volumen, encantanos os amplificadores vintage, encantanos todo. Vai haber algo novo, non? Está o disco hai 2 anos, está desa con toca, algo novo. Xa toca. Agora quedanos unha data máis, que é o Festival Rock in Vila, 2 de setembro. Vamos a parar 2 ou 3 semanas para Iñaki, o compañero do grupo. Vamos a parar 2 ou 3 semanas para desconectarnos un dos outros, porque levamos moitas horas traballando xuntos. Falanos, Iñaki. Non, eu son home de poucas palabras. Eu teño moito cariño para Roberto. Mire, sempre, despois dos concertos, doulle besos. Sí, sempre. Para que quede tranquilo. Sí, sí. O concerto foi ben, que se dan bicos. Sí, sempre. Foi ben. Sempre dan menos bicos, aunque fora mal. Botamos de menos unha pata e íbamos un poquinho coxos. Sí, xa nos comentou, faltaba un guitarrista. Pero moi ben. Pento botellas de outro bico. Vale, se pode seguir falando. Los italianos la bailan y vosotros la tenéis que bailar. Yeah.
un ser peligroso. Me clavaste cuchillos. Tienes muchos problemas hasta en los bolsillos. Gracias.